para o Liceo, para mí personalmente, como presidente, e para o Liceo, pois sempre é un motivo de festa e de celebración o que é presentar un libro, porque desde o Liceo que se trata de, ou tratamos de promover a cultura en todas as súas facetas e, como non, a literatura, pois é unha parte esencial e fundamental. E non me vou a estender moito, simplemente dar a benvida a todos, agradecer a Barbantia, a Pastor, a súa presidenta, pois que teñan a ben pois tamén chamarnos para facer este tipo de actos, de presentacións de libros e de actos culturais, porque, bueno, para o Liceo é sumamente enriquecedor. É un honor para a Asociación Cultural que este hoxe con nós compartindo esta celebración a nai de Luisa Villalta, María Gómez, e a súa irmán Susana Villalta, a súa irmán pequena. No libro que presentamos hoxe, Luisa Villalta, se vou formando parte, escribe Pilar Pallarés un limiar titulado No reverso da mansedume, dun xeito que nos somerxe na traxectoria vital e literaria da escritora coruñesa. O fío desta antoloxía poética, que a máis engade textos documentais, lévanos á fonda chega de Eva Veiga, a música do pensamento, na que agroma o peso da música e do pensamento filosófico na evolución creativa de Luisa Villalta. Esta escolma, esta antoloxía, non saiu por mor das letras galegas, é un encargo previo de Antón Lopo, o editor de Chan da Pólvora. Coincidiu que unha vez que a antoloxía xa estaba comezándose a facer, por fin le dedicaron a Luisa o Día das Letras Galegas, e Antón e eu pois celebrámolo con grande alegría. Nada na obra de Luisa é de balde ou é gratuito, non? Todo está absolutamente medido, todo está por algo, estános a dicir algo, sempre nos está a dar pistas, non? Porque eu creo que ela sabe que a súa poesía é exixente, porque o seu traballo está a selo, ela está a ser exixente consigo mesma. E é un acto de xenerosidade absoluto. É dicir, ese traballo tan serio, tan comprometido coa escrita, por exemplo, neste caso, que é do que falamos, para dárnolo moi elaborado, danos toda a súa viaxe exploratoria. Agradecer esta oportunidade de estar aquí con vos, que para nós é moi emotivo, que sabíamos que Luisa quería moito a esta cidade, que estedes aquí todos vos ao Liceo, a Asociación Cultural de Barbantia, no nome do alcalde, a todos vos. E tamén quero dar as grazas ca emoción que temos que as dúas grandes da literatura, da nosa cultura, tiveran este traballo con Luisa, e que sabemos que Luisa, alá onde este, estará moi emocionada, como estamos nós, de vosso traballo e de vosso agarimo a Luisa e a todos, a toda a familia, con este privilexio que este libro e a súa presenza sempre con nós. E moitas grazas a todos por estar aquí. Foi un placer para todos ter a oportunidade de compartir esta presentación, de escoitarvos unha vez máis e, bueno, pois tanto a Susana como a María e a Pilar, que posiblemente visitan Noia con certa frecuencia, pero mellor non tanto como a maioría dos aquí presentes, pois decirvos que aquí tendes a vosa casa, que Noia é unha vila hospitalaria e que estamos encantados de recibirvos. Darlles gracias, como non, a Sociedade Liceo unha vez máis por acollernos nesta presentación. Parabéns a Barbantia por seguir con esa actividade e
finalmente, pois, parabéns a Eva e a Pilar por ese libro. Ha sido eu formando parte, Luisa Villalta. Por tanto, boas noites e moitas gracias.